Que tal, saudos? O retraso na aprobación dos orzamentos da cidade preocupa o Partido Popular. Ampliamos de contado. Isto é Pontevedra ás 10. Comezamos. O PP de Pontevedra denunciou esta mañá en rolda de prensa o retraso na aprobación dos orzamentos municipais. O voceiro popular achacou este problema á falta de consenso e de comunicación entre o bipartito. O voceiro do Partido Popular de Pontevedra manifestou esta mañá a súa preocupación e malestar polo retraso na aprobación dos orzamentos municipais de 2020. Un problema que Rafa Domínguez achacou á mala relación que, segundo el, existe entre os socialistas e os nacionalistas. Esto para nosotros es una confirmación de algo que venimos anunciando desde el primer día, y es que ahora mismo no hay un gobierno local, hay un bigobierno, hay dos gobiernos. Son dos socios que no se llevan bien. Son dos socios que, a pesar de tener experiencia, han llegado a este punto sin haber podido aprobar unos presupuestos, a pesar de que llevan varios meses, y así lo han anunciado ellos, negociando el presupuesto. Son dos partidos que no se avisan de sus respectivos actos unos a los otros. Y son dos partidos que no mantienen una comunicación y se ven muchas veces obligados a rectificarse los unos a los otros. Rafa Domínguez fixo referencia aos 4 anos nos que o Bloque Nacionalista Galego gobernou en minoría. 4 anos nos que os presupostos foron aprobados antes do 31 de decembro. Son los mismos actores que hace 5 años se insultaban, se llamaban traidor, mentiroso, soberbio en declaraciones, y esos mismos son los que ahora mismo no están llegando a un acuerdo en un momento, digamos, dulce, que es el primer año. Si el primer año el BNG y el PSOE, además en un año electoral, ya están mostrando estas rencillas, no pudiendo llegar al documento más importante que se establece cada año en el Concello, que es el documento de los presupuestos, estamos viendo que las diferencias son notables. O alcalde de Pontevedra respondeu esta mesma mañá ás declaracións de Rafa Domínguez. Miguel Anxo Fernández Lores asegurou que o goberno municipal está a traballar neste asunto. Este concello fixo o presuposto todos os anos, vale? Durante 20 anos, e pasamos por épocas boas, por épocas malas, con goberno de coalición, goberno de coalición. Por lo tanto, os presupostos vainos a ver, e é igual. O que pasa é que si o que estamos é resaltando sempre, bueno, pois intentando meter o dedo no ollo, bueno, pois cada un que faga o que se dedique a facer o que queira, non? Nós estamos traballando e seguiremos traballando. Bueno, Rafa Domínguez falou tamén esta mañá da variante de Alba. Voceiro popular volveu amosar o seu rexeitamento ao trazado proposto pola Xunta. Ademais, acusou o Concello de falta de lealdade institucional e de instigar as protestas veciñais. Ese trazado no es adecuado ni es bueno, es lo que entendemos nosotros. Por lo tanto, no es una solución que nos parezca, desde el punto de vista local, válida. Y ha sido en los últimos meses el Partido Popular local el que, a través de varios encuentros y reuniones y después de estudiar la documentación, ha trasladado a Santiago que no es adecuado ese proyecto. Lores no ha tenido lealtad institucional ni el BNG en este proyecto, no ha tenido la misma lealtad institucional. Son muchos los factores y después de meditarlo, de verlo y de estudiarlo, el Partido Popular lo que dice de Pontevedra local, yo hablo por mí, a lo mejor mañana Feijóo y dice se hace, y yo tendré que tomar la decisión que tenga que tomar, pero en este momento el Partido Popular local está absolutamente en contra de ese trazado. O voceiro local de Cidadáns criticou tamén esta mañá o Concello pola falta de presupostos municipais. Ademais, Goyo Revenga fixo referencia tamén aos orzamentos da Xunta para o ano que vén, unhas contas que, segundo dixo, poñen de manifesto o abandono da Administración autonómica con respecto a Pontevedra. Lo primero que dijo es que estarán asiña y lo segundo que dijo es que progresan adecuadamente. Está claro que el equipo de gobierno habla, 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 pero en el reparto del dinero parece ser que no se ponen de acuerdo en este gobierno de colaboración. Hay grandes proyectos en marcha para Pontevedra, pero que los presupuestos son pequeños. Hay grandes proyectos y pequeños presupuestos. El gran proyecto del Gran Montecelo con 141 millones de euros, este año mi sorpresa es que solo tiene asignados una partida presupuestaria de 3 millones de euros. El año pasado tenía 12 millones de euros por el tema de las expropiaciones. Está claro que a 3 millones de euros presupuestados este año, o en los próximos tenemos un impulso fuerte, o si no se terminará en un futuro bastante lejano. O voceiro do Grupo Municipal de Ciudadanos aproveitou esta rolda de prensa para presentar a moción que levará ao vindeiro pleno. Goyo Revenga pedirá á corporación que se rehabiliten as instalacións da unidade de condutas aditivas. Ademais, o voceiro da agrupación Laranxa adiantou outras das mocións que levará á sesión plenaria de xaneiro. Nesta ocasión, Revenga pedirá a creación dunha oficina de atención a maiores, un lugar específico no que se poida dar información e cobertura a este colectivo. Por último, exixirá tamén que Pontevedra inicie os trámites para formar parte da Rede Mundial de Cidades Amigables coas persoas maiores. Los humanos solo utilizamos el 10% de nuestra capacidad cerebral. ¿Sabías que tras el estudio olvidamos más cosas las primeras 24 horas que los siguientes 30 días? ¿Te han explicado cómo funciona tu cerebro? ¿Sabías que reduciendo un poco la frecuencia en que trabaja se duplica tu capacidad de memorización? ¿Qué harías si pudieses memorizar el doble de rápido? Decide tu éxito. Estudiar es fácil. Nosotros te enseñamos. Instituto de Neurociencia y Alto Rendimiento. Reserva tu plaza. O Concello de Pontevedra anunciou hoxe o nome dos dous autores que serán homenaxeados no vindeiro Salón do Libro. Como novidade, a organización decidiu poñer en valor o traballo dos escritores e dos ilustradores. Por iso, esta edición irá dirixida á escritora Elena Villar Janeiro e ao ilustrador Kiko da Silva. Elena Villar Janeiro e Kiko da Silva. Eles serán os dous homenaxeados na vindeira edición do Salón do Libro. Esta escritora, que naceu en Becerrá hai 79 anos, dedicou a súa vida ás letras. Docente de profesión, poeta, narradora, articulista e dende 2017 membro da Real Academia Galega. Comezou a escribir literatura infantil polos seus fillos, pero rapidamente quedou namorada deste xénero. Esta é unha honra coa que eu non contaba nin esperaba, porque nunca esperei nin busquei nada. Funme metendo nesto de escribir literatura infantil, como en casi todas as cousas, por necesidade. Casi acabei sendo o que non pensaba ser, non pude ser o que quería, que era cantante, e polo tanto vinme cunha nena nos brazos, un bebé nos brazos, a que quería cantarlle a nainas ou a rolos, que me gusta máis a palabra. E para esa nena tiña poemas preciosos de Juana de Ibarbourou, os de Natacha. Nesta edición, a organización do Salón do Libro quere poñer en valor tamén o traballo dos ilustradores, e quen mellor que el para recibir esta homenaxe, director e fundador da Escola O Garaxe Hermético e impulsor de revistas como Retranca ou B de Banda. Eu aspiro a conseguir o que a súa xeración conseguiu para miña, que foi sementar a paixón polo galego, a paixón pola literatura e a paixón por ensinar aos demais. Eu creo que eso é fundamental. Kiko da Silva quiso aproveitar esta rolda de prensa para reivindicar o papel dos autores na industria editorial. Un libro de 15 euros, ilustrado e escrito, cada autor cobra 0,75 euros desos 15. 0,75. É unha auténtica ruína. E ou conseguimos que o país faga cambios suficientes para que os autores poidamos crear en dignidade, ou senón non vamos a ter cultura e non vamos a ter novas xeracións que se queiran dedicar a ela. Elena Villar Janeiro e Kiko da Silva serán homenaxeados na vindeira edición do Salón do Libro, unha edición que se desenvolverá entre o 6 e o 27 de marzo e que contará con Italia como país convidado. E Pontevedra acolle dende hoxe unha nova edición do Ponte Nadal, a feira de artesanía e agasallos máis popular da Boa Vila chegou esta mañá á Praza do Teucro. Neste espazo poderánse atopar artigos orixinais para agasallar nestas festas. Xoias, textil, artigos de coiro e ata monicreques. Estes son algúns dos artigos que podedes atopar en Ponte Nadal. A feira de artesanía e agasallo máis popular da cidade xa está dispoñible na Praza do Teucro. En total, máis de 30 expositores nos que encontraredes os mellores regalos para estas festas. Tenemos marionetas y marionetas y marionetas. Estos son origamis, están hechos de papel, papel pegado, cartón, papel pegado, y lleva un refuerzo de pegamento para que non se deshaga. Teño bolsos estilo vintage, teño relós, saquiños, bueno, un pouquiño que se me ocurre, algunha guirnalda de Navidad, hechas con telas de patchwork, bueno, Cousiñas que se me van ocurrindo. Silvereira son joyas en diseño de madera talladas a mano con láser. Son diferentes colecciones inspiradas en la Galicia tradicional, en Portugal. Ahora sacaron una nueva colección que se llama Camelia, que también incluye piedritas con azabache y todos, bueno, son pendientes muy originales, artesanales, originales y muy bonitos de llevar. La idea es detallitos pequeños que no son muy caros y transmitir cariño a la gente que quieres, o sea, son cositas pequeñas, así que llevan siempre mensaje acompañado de ilustración. Esto é Sapoconcho, é unha empresa de camisetas que nos dedicamos a facer camisetas galegas con todo o que frases galegas divertidas. Esta é unha das paradas obrigadas para todos aqueles que desexen regalar un produto diferente e orixinal, pero tamén para os artesáns. Esta é unha das citas máis importantes do ano. Todo el mundo toca y toca y toca y mira y pregunta y dicen: ¡oh, qué bonitos! Si, hai moita xente, será a feira de moitos anos e hai xente que xa é punteira, sabes? Que é abrir e xa veñen a ver o que hai. Sí, que sabe que hai moita artesanía e veñen, sí. Llevamos muchos años. Yo los stands llevo desde que hubo el primer stand, que no me acuerdo cuándo fue, ya perdí la cuenta. A ver, es una forma de también llegar a un público quizá un poco más directo, más personalizado tamén. Nós aparte temos páxina de venta por internet, outra forma tamén de estar un pouquiño co cliente, porque non solamente nas redes, sino tamén estar con el vía público. ¿Qué espero de este año en concreto? Bueno, que sea mejor que el año pasado. De este año espero que se acabe y que todas las marionetas tengan una casita nueva. ¡Adopta una marioneta! As Nadaladas do Teucro estarán abertas ata o 5 de xaneiro, a excepción do 25 de decembro e do día de Ano Novo. O horario será de 11 a 2 e de 5 a 9:30. Así poñemos o punto final a este Pontevedra desde hoxe. De contado chega xa a Axenda Provincial da Cultura, logo a información do tempo e despois o Como cho conto. Nós volvemos o vindeiro luns con máis noticias. Gocen desta chuviosa fin de semana. Adeus.